Boas tardes. Comparezo ante vostedes para darlles conta dunha decisión que acabo de adoptar. Onte mesmo recibín unha notificación do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia que me comunica a miña condición de investigado nun proceso xudicial. Trátase dunha situación que ocorreu na miña esfera estritamente personal e que non quero baixo ningún concepto que poida afectar á Xunta de Galicia ou ás institucións autonómicas. Por iso veño de comunicarlle ao presidente da Xunta a miña dimisión como conselleiro do mar. Son absolutamente inocente da denuncia que se formula contra min e quero centrar todas as miñas forzas en defenderme onde corresponde, que é no ámbito xudicial. Levo 30 anos en política, onde comecei desde a base. E nunca vivín un momento tan duro como este, porque sei da miña inocencia. Durante a miña trayectoria aprendín o significado da responsabilidade e da honra. Tamén a importancia de que as circunstancias de vida privada dunha persona determinada non enturbien nin o máis mínimo a confianza da xente nas institucións. Dimitir para defenderme dunha denuncia da que sei que son, e insisto, totalmente inocente, é unha decisión moi difícil, pero estou convencido de que é correcta. Para min non hai outra opción. Dou este paso porque quero comparecer ante a xustiza como calquera outro cidadán. Renuncio á miña condición de aforado, para que non supoña ningunha diferencia a nivel de procedimento xudicial, nin tampouco poida utilizarse para proxectar ningún tipo de sombra sobre a miña inocencia. Trátase dun caso que aconteceu no ámbito privado e que debe resolverse no ámbito xudicial. Confío en que o proceso se resolva o máis rápido posible e que poida reincorporarme á miña vida política canto antes. Veño de comunicarlle ao presidente a miña decisión e quero agradecerlle que comprendese as miñas razóns e aceptase a miña dimisión, ao igual que a confianza que depositou en min ao nomearme conselleiro. Gracias tamén ao meu equipo por todo o apoio e, sobre todo, de corazón, gracias á xente que quero e que me quere, porque eles serán os máis afectados por un proceso no que non cabe dúbida se acabará facendo xusticia. Moitas gracias.